É o momento en que Javier Montero, o autor confeso do crime de Abadín, chegaba esta mañá aos xulgados de Mondoñedo. O xuiz citouno a declarar tras recoñecer a semana pasada que matou a Enrique Bolívar atropeando o co coche e que despois agochou o seu corpo nun piñeiral. A Garda Civil recuperou restos óseos da vítima. Agora, a acusación espera demostrar que o de Enrique Bolívar non foi un atropelo accidental, como defende o acusado, senón unha morte intencionada. Así valoraba a abogada da familia a súa comparecencia hoxe en sede xudicial. A familia pensa que isto accidental que non foi, non? Que hai un ánimo de matar. A familia está o levando como boamente pode, con moita dor, claro. O hallazgo dos restos, pois, en certo modo danlles calma, pero tamén comprender como realmente apareceron aí eses huesos, ou que puderon ser fruto das alimañas e todo, pois moi complicado para eles, moita dor estes días. Boas tardes, luns 20 de abril, benvidos ao Galicia Noticias. Con esta morte de Abadín en vías de esclarecerse, da que aínda pouco se sabe é da dun cidadán marroquí residente na Coruña que puido ser asasinado no seu domicilio dos Mallos. A Policía Nacional investiga como morte violenta o achado do corpo deste home o 14 de abril pasado. Do como e o porqué pouco se sabe. Apenas que a vítima traballaba nunha cadea de panaderías e que a súa vida transcorría con aparente normalidade. De feito, os veciños da zona están moi sorprendidos coa noticia. Eran tres amigos y abrieron para ver si estaba bien y lo encontraron pues que había fallecido. No escuchamos ningún ruido, ni ningún problema, nada más. Moita policía, moitos coches de policía. Pero tuveron moito tempo. Hasta as 4:30, 5 menos cuarto, hasta que veo o coche que veo un coche, un furgón da Apóstol, da funeraria Apóstol, judicial, non sei que. Era o que poñía. E depois vin baixar unha camilla con alguén. Día decisivo no xuizo contra o loteiro e o seu irmán por quedar supostamente co famoso boleto premiado da Primitiva. Hoxe declarou Manuel Reija, o principal acusado, que decidiu contestar as preguntas de todas as partes para defender unha vez máis a súa inocencia. Dixo que atopou o boleto no mostrador, que non había ninguén diante e que non sabía canto tempo levaba ali. Unha vez que o comprobou, a sorpresa primeiro e verificalo despois. Lo paso unha segunda vez, máis que nada, por ser perfectamente que lo que no se iba a equivocar en terminar, nunca ha pasado semejante cosa, ¿no? Y lo paso simplemente una segunda vez, evidentemente salió otro ticket de terminal, y ya ahí ya lo aíslo perfectamente, y lo meto en un sobre con el ticket para que no me vuelva a pasar el tema de mezclar los boletos y tal, y ya lo tengo ya apartado y tal. Y continúo la mañana trabajando normalmente. O sea, normalmente entre comillas, vamos, con lo que me había pasado, en mi mente estaba todo el rato el dichoso boleto. Un ciclista de 28 anos quedou ferido de gravidade tras sufrir un accidente no concello Pontevedrés de Mondariz. Un coche bateu con el, caeu por un noiro e quedou inconsciente na beiravía. O vehículo tamén acabou fora da calzada e incendiouse ardendo por completo. O ferido é Samuel González Carrera, campeón galego de ciclocross. Tras o sinistro, foi evacuado en helicóptero. O condutor do turismo negouse a realizar as probas de alcolemia. Es un bombero, joven, conocido por todos, muy buen chaval y bueno, un poco fastidiado. Y luego la velocidad que tenía que traer ese tío es impresionante porque en la frenada hay más de 150 metros de frenada, con lo cual... En este Galicia Noticias imos coñecer a Chula, é unha vaca da gandería O Pazo de Lalín e pode presumir de familia numerosa. Acaba de traer ao mundo 3 becerros. Son 2 femias e un macho que naceron en media hora e case sen axuda. Un triplo parto que é toda unha revolución na granxa. Aquí é a primeira vez que temos un parto con 3, con 2 sí que se ten dado caso, de feito non hai moito tempo tivemos 2, pero con 3 eu non recordo, de feito é algo moi sorprendente. Non houve ningún problema, o primeiro saiu sobre as 2:20 da mañán e ás 3 menos cuarto xa estaban os 3 no seu cortello. E nos dámoslle 2 veces ao día, bueno, os 2 primeiros días sí que lle dábamos 3 veces, porque mamaba menos, pero agora a verdade é que hai veces que incluso ainda piden un pouquiño máis dos 3 litros, entón, pois, son un pouco consentidos.
Comezamos nos xulgados de Mondoñedo, onde esta mañá declara o autor confeso do crime de Abadín, Alejandro. Xa foi trascendendo algo da súa declaración? Pois Raúl, polo momento estamos á espera do dictame da maxistrada e tamén á espera da saída do autor confeso destes xulgados de Mondoñedo despois dunha declaración que se prolongou durante prácticamente 2 horas en a que contestou a todas as preguntas. Admitiu efectivamente que atropelou a víctima, segue sostendo que foi un accidente e que no momento dos feitos entrou en pánico. Detalles que nos daba o abogado da defensa e pola súa banda a abogada da acusación particular segue sostendo que isto foi un crime premeditado e que durante a súa declaración incurriu nunha serie de contradicións. Unha declaración que se produxo despois de que nas últimas horas coñecíamos a noticia de que eses restos óseos atopados no Piñeiral de Quende sí que se corresponden co ADN da víctima. Como ben decimos, Raúl, estamos moi pendentes dese auto da maxistrada e tamén pendentes da saída do autor confeso. O autor confeso da morte de Enrique Bolívar Díaz Pardo volveu prestar declaración ante a xuíza instructora do caso. Entre fortes medidas de seguridade, Javier Montero foi conducido ata os xulgados de Mondoñedo dende o cárcere de Bonxe, onde cumpre condena por roubo. Este novo interrogatorio prodúcese 3 días despois de seren localizados nun piñeiral da parroquia de Quende, en Abadín, uns restos óseos que, con carácter provisional, coinciden co ADN do octoxenario desaparecido hai case 3 anos. O principal sospitoso dixo que soterrara o seu corpo nese lugar tras un atropelo accidental que acabou coa súa vida. Segundo a abogada da familia da vítima, os seus achegados desconfían desta versión dos feitos. A familia pensa que isto accidental que non foi, non? Que hai un ánimo de matar, entonces hai que escoitalo a él, ver o que nos conta e despois empezar a practicar proba e ver. Desde a semana pasada tuvemos un movimento moi importante, a familia está o levando como boamente pode, con moita dor, claro, o hallazgo dos restos, en certo modo danlles calma, pero tamén comprender como realmente apareceron aí eses huesos, o que puideron ser fruto das alimañas e todo, moi complicado para eles, moita dor estes días. Dende a familia da vítima consideran que o homicida confeso só pretende rebaixar a condena co seu relato do acontecido. Algo ao que contribuiu o feito de que queimase o seu coche 3 horas despois da desaparición do ancián en setembro de 2023. Agora, a xuíza que leva o caso deberá decidir se decreta a prisión provisional pro investigado, tal como solicita a letrada da acusación particular. Hai riesgo de fuga, xa simplemente polo tipo delictivo e ademais porque o investigado está acostumado a vivir fora, incluso durante o tempo que os autos estiveron en segredo de sumario, el non estuvo aquí, anduvo por distintas localidades, entonces entendemos que hai un riesgo de fuga evidente e por eso vamos a pedir a prisión. Actualmente, o autor confeso do homicidio encontrase a piques de abandonar o centro penitenciario do Outeiro de Rei. E falamos agora doutro homicidio na Coruña, coa investigación neste caso completamente aberta. Un home marroquí apareceu morto na cama con sinais de violencia. Pouco ou nada se sabe, pero chama a atención que a investigación está a cargo da UDEF, a Unidade de Delincuencia Económica e Fiscal. A falta de resposta fixo saltar as alarmas. Eran 3 amigos y abrieron para ver si estaba bien y lo encontraron que había fallecido, porque estaba en la cama, que él creía que estaba muerto y ya está. Tendido na cama e con sinais de violencia, atoparon o martes pasado, pero non se descarta que levara días morto. No edificio nin viron, nin escoitaron, nin sospeitaron, ata que os amigos deron aviso e a rúa se encheu de coches policiais. Yo cuando bajé había 3 chavales ahí, que uno de ellos estaba llorando en ese banco, la policía delante de este portal y varios coches aquí y en esa esquina de ahí. Bien, hai moita policía, moitos coches de policía, pero tuveron moito tempo. Hasta as 4:30, 5 menos cuarto, hasta que veo o coche da funeraria Apóstol, e depois vim baixar unha camilla con alguien. Cuando entró con mi hijo en el portal, cuando llegamos del colegio, lo vi los policías que entran ahí, pero con maletas y con guantes en la mano. A vítima é un home marroquí de preto de 40 anos que traballaba nunha cadea de panaderías moi coñecida na cidade. No edificio nunca deu problemas, todo o contrario. Era un chico muy agradable, muy educado, y siempre intentaba ayudarme todo lo que pudiera, si me veía con muchas bolsas me ayudaba a subir, pero era cordial. Facendo memoria, un veciño lembra que un día escoitou ruidos no piso como se moveran mobles, pero nada que fixera pensar nun episodio violento. Tamén recordan outro susto. A policía estuvo o domingo de Pascua, os bomberos e a ambulancia, pero non sei o que pasou.
Fora un malentendido, o home agora asesinado non contestaba o timbre porque estaba profundamente dormido. Desta vez foi diferente, 5 horas estivo a policía, pero o que de verdade sorprendeu foi a funeraria porque ao demais xa están acostumados. La zona entre los narcopisos y todos los ocupas, esto es terrorífico el barrio. Aquí os maios ten mala fama de que ven toda a familia está mala para aquí. De momento, investigación aberta a cargo da UDEF, a Unidade de Delincuencia Económica e Fiscal, que se interpreta como que algo intúen, pero de momento sen detidos. E seguimos na Coruña, onde se retomou o xuízo da Primitiva Millonaria. Nesta nova sesión, o loteiro, acusado de quedar co boleto premiado, tomou a palabra e volveu insistir na súa inocencia. Tras 14 anos, chegou o momento de escoitar no xuízo a Manuel Reija, o loteiro acusado de quedar coa Primitiva premiada con 4,7 millóns de euros. Insiste en que a atopou nun grupo de boletos que había no mostrador da súa administración de San Agustín e que cando os comprobou non tiña diante a ninguén. No es cierto que usted, al comprobar, cuando el apostante le da esas 13 presentaciones al cobro, usted, al ver que le sale un premio superior, se lo queda, déjeme terminar y luego me contesta, se lo queda, no informa al apostante de que ha resultado ganador y así le hace creer que no tiene ningún premio? En absoluto, eso es mentira. Eso es mentira. ¿Me está diciendo que es posible que fueran personas distintas las que hicieron las apuestas, dos apuestas exactamente iguales, con dos presentaciones al cobro? Yo sé que sigo atendiendo a gente y no tengo la menor idea. O sea, no me hago ese planteamiento en absoluto. Bien. No puedo identificar nada. O sea, quiero decir, yo sigo atendiendo a gente que me presenten en unas octavillas para echar y punto. Contou tamén que agardou ata rematar a xornada da mañá para ir á delegación de loterías a contarlle ao seu irmán Miguel o que lle pasara. Dixo que a súa reacción fora de sorpresa e que lle aconsellou levar o boleto premiado de volta á administración por se pola tarde e alguén a reclamalo. Nesta quinta sesión do xuízo declararon tamén 3 delegados de loterías de distintas provincias españolas os que Miguel Reija chamou para pedirlles consellos sobre como actuar. Todos eles recomendáronlle falar directamente co presidente da SELAE e tamén co director da Asociación de Delegados de Loterías. Yo le dije sinceramente, Miguel, a mí me pasa eso y yo llamo a Madrid al presidente directamente. Si es que me pasa con el presidente, le digo, quiere usted que me reciba a la máxima urgencia, que le tengo que explicar un tema que ha pasado y sí, se lo dejé y luego pues parece ser que me hizo caso. Os 3 coincidiron tamén en que o xeito de actuar de Miguel Reija como delegado provincial de loterías foi o correcto. ¿A usted lo que hizo a Miguel Reija le parece lo razonable en la situación? Razonable, correcto y es lo que yo hubiera hecho. A preguntas da defensa de Miguel Reija explicaron que no 2012, cando aconteceron os feitos, non existía ningún protocolo para actuar no caso de ter que identificar o titular descoñecido dun boleto premiado. Está previsto que o xuízo remate mañá coas conclusións e informes finais. Un iba con signos de hipotermia e o outro iba un pouco mellor. Pero levoulle bastante tempo sacalos, Foi unha noite movida para os bombeiros da Coruña. Tiveron que atender un incendio nun vehículo no barrio das Xubias e outro nos cables da fachada dun edificio. Os bombeiros acudiron á chamada dos veciños que deron a voz de alarma. Todo indica que se debeu a un quecemento dos cables, polo que se deu traslado á empresa de suministración eléctrica que resolveu os danos. Pouco despois, os efectivos do Parque da Grela acudiron ao barrio das Xubias de Arriba para sufocar o incendio que se declarou neste vehículo estacionado. O lume tamén afectou un segundo coche, investíganse as causas. O condutor do vehículo que atropelou en Mondariz o ciclista Samuel González Carrera, campeón galego de ciclocross, negouse a realizar a proba de alcolemia. Samuel resultou ferido grave despois de ser alcanzado polo coche e caer por un noiro. O accidente tivo lugar neste tramo da Nacional 120 a altura da parroquia de Meirol, en Mondariz. Por causas que aínda se descoñecen, o vehículo levou por diante o ciclista, que quedou inconsciente na beira vía tras caer por un noiro. O coche, que tamén acabou fora da vía, incendiouse e ardeu por completo. Que venía a mucha velocidad, parece ser que un coche que subía antes de llegar a Villasobroso le había adelantado de mala manera, incluso en curvas y todo.
O ciclista Samuel González Carrera, campeón galego de ciclocross, quedou ferido de gravidade e foi trasladado nun helicóptero medicalizado ao Hospital Álvaro Cunqueiro, en Vigo. A Federación Ciclismo Galego emitiu un comunicado onde lamentan o sucedido e piden medios para garantir a seguridade dos ciclistas na estrada. Samuel ten 28 anos, traballa como bombeiro en Ponteareas e moi coñecido na zona. Es un bombero joven, conocido por todos, muy buen chaval y bueno, un poco fastidiado. Y luego la velocidad que tenía que traer ese tío es impresionante porque en la frenada hay más de 150 metros de frenada, con lo cual... A Garda Civil abriu unha investigación para esclarecer a causa do sinistro. O condutor do vehículo negouse a realizar as probas de alcolemia, polo que tamén se lle abriron diligencias por este feito. A traxedia roldou a praia de Santa Cristina en Oleiros. 2 mozos tiveron que ser rescatados con síntomas de hipotermia, un deles inconsciente ao seren arrastrados pola corrente. Os veciños aseguran que a zona é perigosa e non é a primeira vez que teñen que rescatar bañistas. Unha tranquila tarde de praia que se remata en traxedia neste areal de Santa Cristina, en Oleiros. 2 mozos xogaban cunha pelota no treito final do areal onde comeza a ría do Burgo. A pelota caeu na auga e un deles lanzouse para intentar recuperala. A corrente arrastrouno e non conseguía sair, polo que o compañeiro tamén se tirou para intentar rescatalo. Outros bañistas alertaron da situación e avisaron aos bombeiros da Coruña, pero non chegaron a actuar porque un particular nunha lancha logrou sacalos a ambos xa con síntomas de hipotermia. O outro foi polo onga, pois doulle o pánico. Foi cuestión de pánico. Dou pánico e a auga e vos arrastrando non daba salido. Estaba aquí traballando e vi que un movimento grande cara atrás, pois trouxeron dous chicos inconscientes. Un iba con signos de hipotermia e o outro iba un pouco mellor. Pero levoulle bastante tempo sacalos. Un deles foi trasladado ao hospital, afortunadamente quedou nun susto, pero os veciños de Oleiros aseguran que non é a primeira vez que sucede algo así. A parte da ría, si, onde pasa do mar para a ría, hai moitísimas corrientes. E eu me acordo xa na miña juventud de que, e despois, que morrera xente cruzando. Xa fai uns días incluso creo que veu un helicóptero, non sei se foi unha avioneta tamén a rescatar aí a uns chavales que estaban aí cunha barca. Din que é habitual que bañistas que non coñecen a praia se metan na auga sen saber do risco desta zona polas correntes. Porque a corriente que sale da mar para entrar na ría, entonces aí nesa corriente hai un fondo peligroso. Por eso e arrastra bastante, sí, por eso. Os que son nativos de aquí xa parten do canal, a máis son profesionales, que son do mar, pero aí non queren saber. Que hai remoinhos que os tira para o fondo. Aí non se pode botar que hai moita corrente. O mozo ingresado onte no Choac xa foi dado de alta pola noite. Calcúlase que en Galicia hai milleiros de campás. Son un patrimonio enorme pero moi descoñecido. Algúnas teñen máis de 400 anos. Outras agochan historias singulares detrás. Hoxe subiremos a un campanario para velas de preto e coñecer máis sobre este elemento da nosa arquitectura. Será de seguida aquí no Galicia Noticias. Esta fin de semana houve un gran dispositivo contra o furtivismo nas rías de Vigo de Arousa. Os gardacostas comisaron 40 kilos de polvo e 11 de centola, abriron 11 actas de infraccións e comisaron máis de 300 aparellos, nasas e miños. Cando na gandería o Pazo de Lalín viron neste informativo que houbera unha vaca que tivera un parto triplo, non o acababan de creer de todo. Pois ben, só unhas semanas despois viron como a historia se repetía diante dos seus ollos e na súa propia corte. Dolores. Estes 3 xatiños naceron hai só unha semana nesta gandería do Pazo, na Xesta, en Lalín. Ás poucas horas xa estaban correndo pola corte. A súa nai é Chula, unha vaca duns 6 anos, e tivo un parto sen complicacións. Agora aquí, entre os 50 animais que tenen na granxa, sen dúbida estes son os animais máis atendidos e máis mimados. Están á espera dunha proba xenética para determinar se son fértiles. Nós chegamos aquí ao establo mesmo na hora na que lles toca comer. Toman alrededor de 3 litros de leite en cada toma, 6 litros ao día. Non houve ningún problema, o primeiro saiu sobre as 2:20 da mañán e ás 3 menos cuarto xa estaban os 3 no seu cuartello.
Na gandería O Pazo de Lalín andaban alerta con este parto porque o técnico de reproducción xa lles dixera que a vaca traía 2 crías, pero equivocáronse. Quitamos os 2 primeiros, que eran a femia e un macho, e pensamos que xa rematara aí, pero tiña unha sorpresa agradable, tiña outra, as reaccións foron moi simpáticas e, bueno, meu pai foi o que antes acudiu a quitala, porque claro, vimos as patas e foi o que intentou quitala primeiro. Eu quedei así un pouco en shock, botei as mans á cabeza e dixen Jesús. Nesta explotación, con medio cento de vacas de leite, é a primeira vez que teñen un parto con 3 becerros e non saen de todo do seu asombro. Aquí é a primeira vez que temos un parto con 2 sí que se ten dado caso, de feito non hai moito tempo tivemos 2, pero con 3 eu non recordo, de feito é algo moi sorprendente. Si que aquí un veciño tuvo 3 fará 4 ou 5 meses, pero bueno, aquí na nosa explotación é a primeira vez. Unha semana despois os animais corren sans pola corte, son 2 xatas e un xato, din que medran de día en día. Bueno, ahora xa creceron, pero cando o día que naceron eu creo que nunca vira un becerriño tan pequeno. E agora a verdade é que sí que se nota que van collendo peso e van crecendo e nos dámoslle 2 veces ao día. Bueno, os 2 primeiros días sí que lle dábamos 3 veces, porque mamaba menos, pero agora a verdade é que hai veces que incluso ainda piden un pouquiño máis dos 3 litros, entón, pois, son un pouco consentidos. Son fillos de Chula, unha vaca leiteira que xa pariu 5 veces. Os animaliños seguen polo momento sen nome. Estamos barallando varios. Teño 3 amigas, bueno, somos aquí 3 amigas, entón poden ser Eva, Noelia e Cristian, porque o de Cristina é o que se pode poñer así máis masculino. Teño unha prima en Madrid que lle quere poñer Leire, Javi e Cris, pero bueno, hai moitos nombres. Ojalá se lle poidan poñer, que eso significará que quedan na casa. A dúbida é que ao haber femias e un macho no mesmo parto existe unha probabilidade alta de esterilidade nos animais. Imoslle facer unha proba de sangue e se dan, bueno, que se poden criar, pois quedarán na casa, senón, pois por mala sorte, pois teremos que vendelas. Se non son aptos para a cría e a reprodución, axiña mudarán de establo. Estamos en días de moito contraste no tempo, principalmente na provincia de Ourense, onde están marcando as temperaturas mínimas e máximas de España. Para esta tarde roldarán na capital outra vez os 30 graus, pero ollo que mañá veñen treboadas. É fresco a brente estes días. Falta fai roupa de abrigo. 7 graus había a primeira hora na cidade de Ourense. E a temperatura mínima de Galicia e de España está en Calvos de Randín, só 0 graus. Hacía fresco en la mañana. Para estar en primavera estaba fresco. Chaquetita, casi anora. Por las tardes hai que quitar capas. En canto sae o sol, logo quece, así ata chegar aos 31 graus de onte en Ourense. Sorprendentemente, un dato que tamén estivo entre as máximas de España. Ayer, sobre todo, foi un dos días máis álgidos de temperatura, porque penso que pasamos dos 30 graus, estupendo, maravilloso. Pareceme un pouco excesivo no mes que estamos, porque o mes de abril normalmente non é precisamente un tempo para 30 grados. A provincia de Ourense marcando récords de frío e de calor. Para mí en Ourense hace muy calor en las noches, pero en las mañanas no. Y al contraste, de un momento a otro cambian las temperaturas, que eso no lo tengo yo acostumbrado en mi país. Por la mañana moito frío, por la tarde moito calor. É distinto, hai que vir e velo. Unha oscilación térmica de máis de 20 graus que fai complicado vestirse e atopamos contrastes ben curiosos. La verdad es que son diferencias moi grandes que al final non sabes ni que ponerte ni como ir. Pasamos dun extremo ao outro. Sí, eu prefiero os 31 grados, pero sí que sí. A verdad que a temperatura sí un pouco oscilantes. Bastante incómodo, además traer a chaqueta mañá e que despois a tarde xa é imposible, claro, o cambio de roupa é complicado. É moita diferencia, moita. Pero bueno, estamos acostumbrados. É o que hai, o noso corpo ten que aguantar de todo. Calor, frío e calor. Pero hoxe mañá seguiremos con calor, pero ollo que poden vir treboadas. Se hoxe as brétemas son as grandes protagonistas, sobre todo no litoral norte, mañá serán as tormentas, episodios treboentos que, sobre todo nas horas centrais, poderían afectarlle case que a calquera punto de Galicia, porque se dá a situación perfecta. Chega aire cálido en superficie, ollo que chega da man de pó en suspensión de Calixe, e as borrascas que se sitúan ao oeste van a aportar
aire frío en altura e ese choque é o que pode provocar estes episodios treboentos. Polo pronto, esta tarde préstase para un plan que en poida de verán. A mudanza de Repsol, o porto exterior da Coruña, despexa as vistas no Paseo dos Castros. Había 60 anos que non se vía o mar dende o punto en que te atopa Siria. Si, ata de agora a vista dende o Paseo dos Castros era moi similar a isto, pero agora a desaparición dos 3 vellos depósitos de cru de Repsol, como vedes, abren unha fiestra ao mar. Aínda se descoñece cal vai ser o destino definitivo destes terreos, pero polo momento os veciños amósase satisfeitos porque din que van eliminar os cheiros derivados da actividade industrial da petroleira e tamén porque recuperan as vistas á ría. Ver o mar dende este banco era imposible ata o momento. 3 tanques de cru de 15 metros tapaban o horizonte neste punto do Paseo dos Castros. A verdade é que é unha maravilla, ahora tens mellores vistas e non huele tanto. A mí me parece todo ben. De sacar toda a porquería esta de aquí do muelle. Antes te asomabas, veías los contenedores o no sé cómo se llaman, depósitos, y todo esto pues se nota mucho, la diferencia se ve mucho mejor, sí. Creo que tamén é parte do encanto un pouco decadente desta zona do Porto, botarse de menos tamén. A mudanza de Repsol ao porto exterior da Lagosteira está a mudar a paisaxe do vello porto petroleiro. A nova imaxe da zona abre unha fiestra á ría e o dique de abrigo despois de 60 anos. Xemembera, Santa Cruz. Y la verdad que una maravilla. Muy bien, da gusto verlo ahora. Efectivamente, ahora está mejor esto. Aquí xa había tempo que tienen que sacar só polo cheiro que mandan ás veces. O futuro da parcela, que forma parte da transformación da fachada marítima da Coruña, está aínda por concretar, pero podería ser o xerme dun novo barrio. Van a levantar ou edificios, ou se levantan edificios, ou agrandarán o molle pesqueiro. A mí aquí vale o terreno é para un barrio, joder. O que pasa é que non está permitido facer os saltos. O tema das novas edificacións sí que é importante para o barrio, vale, o futuro complexo de San Diego. Cando veñan as maquetas e poñan no axuntamento, pois ali iremos. Xexa como xexa, o que está claro é que esta imaxe dos vellos tanques de Repsol, igual que sucedeu coa medusa de carbón, pasou á historia. É difícil saber cantas campas hai en Galicia porque non existe un censo único, pero contanse por milleiros. Aquí consérvanse campas de máis de 400 anos, outras con historias singulares detrás ou famosas polo seu son. Hoxe subimos o campanario onde as estudan para chegarnos a este patrimonio cultural. Esther. Son un patrimonio enorme e poucas veces é doado coñecelo tan de cerca como estamos nos hoxe. Ou sí, porque agora un proxecto de catalogación por fotogrametría fotografía e escanea cada detalle de campas singulares como esta de Muros para xerar modelos 3D e que poidamos coñecelas así de perto tamén dende a casa. Cousa de 7.000 campás ten xa rexistradas o censo galego máis amplo e calculan que pode haber outras tantas aínda sen catalogar. Hai de todo, góticas do siglo XVI, hai sobre 15, pero hai moita campana de 1700, 1800. Aquí a Guerra Civil non entrou con moita forza e non se fundiron moitas campanas. As máis singulares son o eixe dun proxecto novo de catalogación cunha técnica nova, a fotogrametría. A fotogrametría consiste en realizar unha serie de fotografías todo ao redor da campá. Normalmente poden ser entre 50 ou 200 fotografías incluso, dependendo da dimensión. Fai falta gravar co dron ou ca cámara, gravar todas as fotografías, metelas nun programa que che fai unha figura. Hoxe as cámaras voan no campanario de Santa María do Campo, en Muros. A protagonista, unha campá especial non pola súa antigüidade, senón pola súa orixe. Esta foi donada por Montero Ríos na súa época, se hizo sendo cura párroco don José Souto Iglesias, que era amigo de Montero Ríos, según sabemos nós. Temos os datos de canto costou a campana, onde se pagou, como se pagou. E agora, foto a foto, van arquivar cada detalle dela, as inscricións e os gravados cos que naceu, e as marcas que deixaron o tempo, o uso e os usuarios que tocaron esta campá. Aquí pon Jesús, Ángel, Miguel, por dentro pon Kiko, pero bueno, non lle fai daño a campana, simplemente é como un recuerdo de que aí
hubo algún monaguillo con eses nombres seguramente. Todo iso que se pode apreciar mirando de cerca, apréciase na súa xemelga digital. En todas as súas particularidades e detallismo que pode ter unha campá, en canto a inscripcións ou que se queira facer. É realmente unha nova técnica que aplicada ás campás dá un salto cualitativo moi grande no que é a apreciación e valoración da historia e das características dunha campá. E queda a disposición de todos na rede. O fotogrametría a campana podela ver desde Buenos Aires nun ordenador, podela ver en 3 dimensións como Google Earth, móvela, amplíala, disminúela, gírala. Hai algunhas delas que teñen miles e miles de visitas nas redes sociais, entón iso esperta ao mesmo tempo a nosa propia motivación e interese por seguir divulgándoas. Porque ademais de salvagardar os detalles deste patrimonio, o que queren é atraer novos afeccionados ao mundo das campás e salvagardar tamén o patrimonio inmaterial que representan. A detección precoz dun deterioro da función renal pode atrasar ata 20 anos o ingreso en diálise ou transplantes. Unha proba de sangue moi sinxela pode supor anos e calidade de vida. A Fundación Real Española e o Concello de Lalín organizaron unha xornada onde a veciñanza comprobou o estado dos seus riles. Os síntomas da enfermidade renal crónica chegan só en etapas moi avanzadas da doenza cando o paciente precisa diálise ou trasplante. Para anticiparse o mal, a Fundación Renal Española desenvolve cribados poboacionais que permiten unha detección precoz. Es impresionante cómo están recibiendo la prueba la gente de Lalín. Hemos recibido como más de 300 personas. Solo podemos hacer pruebas a 100, pero vamos a volver a hacer las pruebas otro día a toda la gente que se ha quedado sin ello. Y esto demuestra desde luego una conciencia en salud muy importante del pueblo de Lalín. Que el riñón no duele, si filtra más o menos, aparentemente el paciente no lo nota, todo el mundo mira los glóbulos rojos, los blancos, tal, pero la creatinina, ¿y qué es eso? La creatinina es la que marca la función renal. La creatinina es un producto de desecho, una toxina para el organismo y entonces si el riñón no depura bien, esa creatinina está alta. Unha pequena mostra de sangue abonda para saber se os riles funcionan con normalidade. Mais do 10% das persoas que pasaron facer a proba en Lalín teñen unha afección renal. A ampla maioría son mulleres. Dixéronme que ben, que un pouquiño deteriorado, pero que podía ser pola edad, que non había peligro de ninguna clase. Entonces, sí, facer unha analítica. Sempre hai preocupación cando faz unha proba, pois nunca sabes o que pode sair. Yo lo voy a hacer porque me ha salido ahí un marcador del riñón, sí. Pero no me han aclarado mucho, entonces voy a ver qué me salió aquí. Y mi madre murió de diabetes, era hipertensa y yo tengo antecedentes y tengo una edad tamén. Un 15% da poboación española ten unha enfermidade crónica do ril e a cifra vai en aumento. La gente, por ejemplo, ahora abusa mucho de las proteínas en los gimnasios, con hacer más músculo, tal, todas estas cosas. El riñón es un filtro que si tú le metes mucha cosa, pues es como un colador, deja de colar. Cada 75 minutos unha persoa entra nun programa de diálise ou recibe un trasplante en España. Someterse a un test, como fixo tamén o alcalde, pode regalarnos anos de vida. Xa hai tempo que as tatuaxes pasaron de estigmatizarse a integrarse con normalidade total nas nosas vidas. Tanto é así que cada vez hai máis estudios especializados en decorar o noso corpo cos motivos máis persoais ou mesmo sorprendentes, porque nisto das tatuaxes case todo vale. El tatuaje es un arte, claro. El tatuaje es un arte, cada uno tiene el suyo, cada uno se especializa en lo que le gusta y estilo de tatuaje hay muchísimo, hay infinito. Tantos como a desexos, Nacho, artista invitado neste estudio compostelán de tatuaxes, cumpre os de Adriano, un mozo de Sanxenxo que non o pensou moito e púxose nas súas mans. Me dijo que quería un ojo y que le metiera cualquier otra cosa y yo me inventé una especie de cuerno, tentáculos y tal para hacer algo vertical y que se le amolde un poco a la zona, ¿no? al brazo, que es el antebrazo muy vertical. A tatuaxe hoxe en día é unha cultura, está democratizada, popularizada, pero con todo, como rezan as paredes deste estudio, hai a quen aínda lle custa.
Non lle gustaría nada. Respira Adriano antes de dicirnos que lle diría. Que ando nas drogas. E malia isto, as tatuaxes non son algo moderno. Existen desde hai miles de anos en todo o mundo. Están tan integradas que nas máis das cidades proliferan estudios de tatuaxes cada vez máis sofisticados. Son, en definitiva, un símbolo de estilo e de expresión corporal. Está totalmente en auge. Es una manera de expresarte, es una manera de que pues, tú mismo puedes contar tu historia, y si te quieres hacer un grabato en el cuerpo o cualquier cosa que pues, te identifique un poquito con lo que tú eres. Eres ou queres. E que queres? Pois quérese prácticamente de todo. Sí que hablamos con el cliente que si te quieres hacer el nombre de tu nuevo novio de hace 2 días y tienes 17 o 18 años, pues mira, dale una vuelta mejor. Realiza calidad en el culo, sí que tenemos alguna hecha. Nosotros no trabajamos tanto porque sí que no trabajamos con ese tatuaje ya prediseñado, pero también sí que vienen muchos peregrinos a tatuarse pues, un recuerdo del camino, de la catedral, la concha típica de Santiago. Cualquier sitio te puedes encontrar a alguien haciendo un tatuaje. En bodas, celebracións ou eventos privados, unha opción que non entende de idades e que cada día conquista máis público. Así rematamos este primeiro Galicia Noticias da semana. Sigan coa galega que xa está aquí Marta de Arriba co Telexornal. Moitas grazas pola compaña e que pasen unha moi feliz tarde.